Continuamos neste Vigo a debate cos deputados e deputadas autonómicas, en este caso falando de vivenda. Comezamos a quenda de réplica, que vou lle pedir máis brevidade porque gañamos máis tempo na primeira parte, ganos menos na segunda e un tema máis que tratar, así que toca comezar agora Alexandra Venega. Ben, eu creo que para abordar esta crise primeiro necesitamos unha intervención sobre a vivenda protexida e a vivenda pública. O Partido Popular paralizou completamente a vivenda protexida e iso fai que agora, inda que se comecen a facer algunhas actuacións, reiniciar todo ese proceso sexa moi custoso e non vayamos ver os resultados no curto prazo. Por eso nos decimos que, entre outras cousas, o que hai que facer tamén é unha política de adquisición de vivenda xa construída, vivenda que estea baleira, para transformala en vivenda pública, porque é unha solución áxil. Mentres que a Xunta de Galicia o que está facendo todo é apostar única e exclusivamente pola nova construción. Ten que haber nova construción, pero hai outras medidas áxiles que necesitamos, medidas para xa, e iso non o está poñendo en riba da mesa o Partido Popular. E logo necesitamos políticas tamén para intervir sobre o mercado libre. Neste momento, a maioría da xente, ante a falta de vivenda protexida e vivenda pública, ten que enfrontarse sí ou sí ao mercado libre, e hai uns precios desbocados. Que está facendo a Xunta de Galiza? Nada. E vostede dixo un mantra que repiten sistematicamente, que non hai vivenda, non hai oferta, hai vivenda baleira porque hai inseguridade. Isto é totalmente falso e se demostra cos seus propios programas. Vostedes puxeron en marcha un programa de vivenda baleira que consistía en pagarlle todos os seguros a un propietario, seguros de impago, seguros por desperfeitos, a cambio de que se puxese a un precio un poquinho máis baixo que o precio de mercado. Cal foi o resultado? Un fracaso. Ninguén se acollía. Sí, digo eu, ninguén se acollía ese programa. As propias inmobiliarias, que eran os axentes intermediarios dese programa, decían a xente non se acolla. E isto o que demostra é que os propietarios non deixan de alugar porque consideren, porque haxe unha situación de inseguridade. Claro, se houvese unha situación de inseguridade, a xente se acollería a eses seguros de impago, asegurándose, garantizando esa renta, a cambio de ter uns precios máis baixos. Pero a xente non se acollía a eso, porque o fundamental era obter o maior beneficio posible que se podía conseguir no mercado libre non acolléndose ao seu programa. O problema era o precio. Claro, é que esa cuestión, o precio. Entón, que están facendo vostedes? Por que non alugan? Por que? Voulle dar unha explicación. Porque se eu teño un 30, un 40% máis rentabilidade alugando como piso turístico, porque vou ter como un piso para aluguer residencial. Non, é que o que estamos vendo é unha transferencia. Hai 30.000 novos pisos turísticos en apenas 7 anos en Galiza. Eses 30.000 pisos turísticos non saíron da nada, antes eran vivendas. E que están facendo vostedes para evitar que vivendas se transformen en pisos turísticos? Nada. Néganse a regular os pisos turísticos, incluso os que son ilegais, ali onde sí xa está regulado, como en Coruña, Pontevedra ou Santiago, vostedes néganse a dalos de baixa, facilitando que haxa xente que ten un piso ilegal que estea dado de alta no rexistro da Xunta. Iso é o que están facendo vostedes. Entón, de que inseguridade me fala? Son vostedes os que crean a inseguridade xurídica amparando pisos turísticos ilegais. Claro, e o único que fan vostedes é facilitar quen está facendo negocio coa vivenda. Facilitan quen fai negocio cos pisos turísticos, tamén facilitan a quen compra un inmoble enteiro e o pon en aluguer, que se lle dean uns beneficios fiscais tremendos. Quen compra un edificio enteiro? Un veciño? Unha persoa da pé? Un traballador? Non. Os grandes capitais, que son fundamentalmente que se está facendo co parque. E vostedes non están facendo nada, acabo xa, para actuar sobre o precio do mercado libre. Non hai política de vivenda baleira, non hai política de contención de pisos turísticos e a declaración de mercados tensionados será competencia da Xunta de Galiza. E vostedes crearon unha orden para pasarlle ao marrón aos concellos, e vostedes saben que os concellos non teñen as competencias para desenvolver todo o plan de medidas que sí podería facer a Xunta de Galicia. Os concellos, por responsabilidade, están facendo a declaración de mercados tensionados, pero vostedes saben que eso poden facelo grandes cidades, pero un concello máis pequeno, como pode ser, non sei, un concello do entorno da área metropolitana de Vigo, que probablemente sexa un mercado tensionado, un concello pequeno non ten as capacidades, as medidas, as ferramentas para desenvolver esa declaración de mercado tensionado e poñer as medidas. E iso era unha responsabilidade da Xunta de Galicia que vostedes non queren exercer como ninguna das competencias en materia de vivenda. Vostedes renuncian a exercer as competencias en materia de vivenda mirando para outro lado ante un problema que cada vez medra máis. E vostede foi incapaz de decirme por que as súas medidas, se vostede defende que son tan fantásticas, por que o problema vai a peor? Carlos López Font, PSDG. Bueno, decía el señor Comesaña de mantras, y es cierto que hay mantras y tienen recientemente el mantra de las 1.600 viviendas de Navia. Mire, señor Comesaña, en Vigo hay 6.000 demandantes de vivienda protegida. 6.000 demandantes a los que hemos llegado después
de una curva creciente a lo largo de los 16 años del Partido Popular de no hacer absolutamente nada. Por lo tanto, aunque se hagan y se finalicen esas 1.600 viviendas, todavía habrá 4.400 vigueses demandantes de vivienda. Por lo tanto, la Xunta no está cumpliendo lo que realmente se necesita en esta ciudad. Dice que los socialistas no podemos dar lecciones en materia de vivienda. Pues no me gusta dar lecciones, pero en este caso sí, porque la mayoría de los fondos que utiliza la Xunta de Galicia para la creación de vivienda provienen del Estado. Pero además con algo mucho más preocupante, es que proviniendo esos fondos del Estado, que ustedes no reconocen, que ustedes no ponen en la cartelería, resulta que encima tiene el gobierno gallego una inejecución de los fondos de vivienda ciertamente tremenda. Por lo tanto, no se puede hablar así, permítamelo, gratuitamente. Y claro, hipocresía del Partido Popular. Mire, señor Comesaña, hemos aprobado en esta ciudad el PESON, el Plan General de Ordenación Urbana, y cuando se le pidió oficialmente, y constan documentos, a la Xunta de Galicia cuántos ámbitos de vivienda iban a desarrollar, se contestó que cero. Se contestó que cero. En cuanto a infraestructuras, se dijo que 0 euros, mientras que en el anterior PESON eran 200 millones. Pero el compromiso de la Xunta a la hora de desarrollar el PESON era 0 ámbitos. Luego han salido con el tema del parque ofimático. ¿Y por qué han salido con el tema del parque ofimático? Porque era un cante tan tremendo el que no se desarrollaba ningún ámbito, que aquello era tremendo. Y luego, porque seguro que estamos muy mal de tiempo, hablamos de vivienda vacía. Claro, ustedes están siempre con el fenómeno este oculto de la ocupación, de la inseguridad y demás. Mire, somos parlamentarios los tres, nosotros hemos propuesto para los presupuestos de este año de la Xunta de Galicia la creación del Banco Público de Alquiler. Dotación de 10 millones de euros. Y puede parecer que nos hemos inventado algo. No, no. Llevan en Euskadi haciéndolo mucho tiempo, donde hay una entidad pública que gestiona, donde hay una entidad pública que aquel que quiera alquilar le recoge el piso, la comunidad autónoma correspondiente, lo pone en alquiler a un precio mucho menor y el arrendador tiene todas las garantías. Ah, pero esto a ustedes no les gusta, porque claro, lo que les gusta es el discurso de investidura, miles de viviendas, notas de prensa de inicio de viviendas y viviendas, y yo ya lo he dicho, concluyo, y yo ya lo he dicho en más de una intervención en el Parlamento, ya veremos a ver cuántas viviendas se construyen. Por lo tanto, yéndonos al tema concreto de Vigo, no hay una apuesta de la Xunta por la vivienda aquí, y es lo mismo que se ha hecho durante 16 años y que se demostró en el Plan General, que se le dijo, no al gobierno, no al alcalde, se le dijo a la ciudad: yo, gobierno gallego, para desarrollar ámbitos de vivienda, 0. Termina este bloque. Partido Popular, Julio García Comesaña. Bueno, algo ganamos porque o señor Consa recoñece que están facéndose 1.600 vivendas en Navia. Algo temos avanzado, non? Evidentemente non son a 6.000 dos demandantes de empleo. Tamén teño que recordarlle que non só se está construindo vivenda en Navia, está o ofimático ese proxecto tamén en Ramón Nieto, non? Frente ás 27, creo que son vivendas en Esturáns que aínda non están construídas por parte do Concello, ou, por decirlo tamén, esas 40 vivendas que había na calle República Argentina, que lle correspondían ao Concello, supoño que do parking desta rúa de Rosalía de Castro, e que o que fixo o Concello foi subastalas ao mellor postor. No era en relación con Renfe, Exemplo, foi unha proposta del Partido Popular. Efectivamente, sí, a subasta. Infórmese. A subasta, bueno. A subasta. En definitiva, eu creo que as actuacións do Partido Socialista en materia de vivenda están claras, as da Xunta, volvo a falar de Navia no seu momento e sigo falando de Navia agora, e hai unha aposta de legislatura porque as vivendas públicas en Galicia que estaban no ámbito das 4.000 pasen a ser 8.000, é dicir, que se doblen. E desas 4.000 novas, 1.600 estánse a construir xa con accesos, por moito que lle pese o señor Font, en Navia, non? A ver, o tema da ocupación ou da inseguridade, eu creo que a resposta que me deu, señora Fernández, non sirve. O sea, por que un veciño que ten unha casa
non alquila. Por que non? Porque o problema non é que lle paguen máis ou lle paguen menos, porque se fora cuestión de que alquilando lle pagaban máis, estarían todas alquiladas. 13.000 vivendas, fala o señor Fon de 6.000 demandantes de vivenda en Vigo. Problema arranxado, hai 13.000 vivendas vacías en Vigo. Por que ao mellor algún veciño de Vigo vai á vivenda de uso turístico? Porque lle dá máis garantías o alquiler turístico que o alquiler de temporada ou o alquiler permanente. Porque a lei de arrendamentos que vostedes fixeron, que fixo o Partido Socialista co apoio do Bloque Nacionalista Galego, non lle dá confianza ás persoas. E non o digo eu, non hai máis que ver os datos, señora Fernández. Bueno, pues seguramente as condicións que se lle dan ás persoas que alquilan frente aos dereitos e as garantías. Bueno, seguro que vostede sabe igual que a mí, que frente ás garantías que lle dan ao propietario, pois nese balance, o propietario, eses 13.000 propietarios que hai en Vigo, deciden non alugar, deciden telo baleiro. Si a especulación é o que é... Cal é a inseguridade? Cale? Cale a inseguridade? Se me explica no concreto. Bueno, hai exemplos permanentes, por exemplo, a ocupación. Sabe cantas ocupacións se producen en Galicia cada día? 3 denuncias houve no teléfono da Xunta de Galicia denunciando ocupacións ilegais. Vostede, como a min, estuvo, supoño, ou pudo estar na comparecencia do presidente do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. E dixo que cada día en Galicia hai 2 ocupacións, con forza. 2 con forza, en toda Galicia, 2. Esos son 600 que se producen cada ano. Bueno, de inmobles. Sí, claro, con violencia, xa non falamos de non violencia. É evidente que hai un problema coa seguridade dos propietarios. E se non, dígame vostede, entón, os vigueses que teñen 13.000 vivendas baleiras, pois son parvos, non alquilan por qué? Pois porque teñen medo, porque non teñen garantías. Entonces, hai que traballar, eu non digo que sea solamente ese o problema, hai que traballar con eso, hai que traballar coa promoción de vivenda pública, hai que traballar coa aluguer, e creo que a Xunta de Galicia está en varios frentes, non? O resultado final ten que ser que, ao final desta legislatura, como está comprometido, teñamos o doble de vivenda, pero non só eso. E decía vostede, claro, Vigo non creo que sea un concello pequeno, si tan importante lle parece o tema das zonas tensionadas, animen ao concello de Vigo que o declare aquí. Por que non o declara o Concello de Vigo a zona tensionada si ten ese muslo que vostede decía? Ou a Coruña, canto tardou a Coruña en declaralo? Pois eu deulle un consello, non o fagan, porque iso o que vai facer é que disminuya aínda máis o número de vivendas en aluguer. Bueno, deixamos este tema porque nos quedan menos de 10 minutos e quería tratar outro de competencias, que é o tema dos centros educativos, do seu mantemento e o arranxo de problemas urxentes e graves, como hai en 2 centros agora mesmo na nosa cidade, como é o CEIP Celso Emilio Ferreiro e no CEIP Chans Benbrive, porque vemos que o Concello en principio vai actuar en 2 deles, pero a Xunta di que un vai actuar ela. Así que, como aí hai un pouco de lío e a xente non se entende ben ou non comprende quen é competencia isto, pois toca comenzar este bloque o PSDG Carlos López Fo. Me encanta que lo plantee así porque no se entiende de quién es la competencia. Y la competencia afirmamos categóricamente que es de la Xunta de Galicia. Los centros educativos que hay en esta ciudad son competencia de la Xunta de Galicia y todo lo que es la parte estructural le corresponde a la Xunta de Galicia. Quiero recordar que hace años, la verdad es que ya no recuerdo el número, pero hace años, el alcalde de Vigo propuso al gobierno gallego un pacto por la reforma de todos los centros educativos de esta ciudad, consciente de cómo estaban en cuanto a la situación, y compartir el 50% cada administración. Esto era importante y ventajoso para la Xunta de Galicia, al ser una competencia exclusiva de ellos, pero no se aceptó. Bueno, derivan en problemas puntuales. Hoy estamos con Celso Emilio Ferreiro y con Chans Benbrive. La Junta de Gobierno del Concello de Vigo tuvo que aprobar el viernes 13 de junio la adjudicación de un contrato de obras de sustitución de la cubierta y reparación de la fachada del Celso Emilio Ferreiro por tramitación de emergencia. 577.000 euros con un plazo de ejecución de 3 meses. Esto realizándose por la inacción de la Xunta de Galicia, porque, tal y como se recoge en el expediente, se recoge un detallado análisis del inmueble, el mal estado de la cubierta, que dice textualmente que no se debe a una falta de mantenimiento, sino que se trata de deficiencias estructurales, aquellas que le corresponde al gobierno gallego. Por lo tanto, ¿cuál es la actitud del gobierno municipal? Bueno, pues ante la inacción de la Xunta, no dejar que los niños y niñas, jóvenes, chicos y chicas tengan riesgo en su centro educativo y por lo tanto abordar actuaciones por la vía urgente sin que nos correspondan. Esto
correspondiente al Celso Emilio Ferreiro, que ha tenido que ser igual en Chans Bembrive, porque las cubiertas de los patios y el pabellón de colegio tienen amianto y se encuentran muy deterioradas, y en el momento en que el gobierno municipal, el alcalde de Vigo, anunció que también por la vía de urgencia se iba a abordar esta actuación, pues bueno, tuvo que salir la Xunta de Galicia, creo que por la vergüenza torera de lo que esto significaba, y decir que iba a realizar estas actuaciones. Hay que recordar que muchas cubriciones de patios en centros escolares de esta ciudad las ha realizado el Concello de Vigo sin que le corresponda. Por lo tanto, es verdad que siempre acabamos hablando de competencias, pero el Estatuto de Autonomía está para decir lo que le corresponde al Gobierno gallego. Y hay una actuación permanente en muchas competencias que no se está ejercitando, y desde luego el tema de los centros educativos y los colegios en esta ciudad es ciertamente sangrante, la falta de compromiso del Gobierno gallego. Julio, Partido Popular. Bueno, levamos tres temas, os tres son un claro exemplo do uso político que se fai de cousas coas que non deberíamos facer política, non? Falamos da Facultade de Medicina, pois o Concello de Vigo entra a decidir se ten que haber Facultade de Medicina ou non en Vigo. Falamos da vivenda, o Concello de Vigo, despois de non facer nada de vivenda, dice ahora cantas ten que haber. E no caso de educación, neste caso primaria ou secundaria, pois o Concello de Vigo quere meterse a temas que non lle tocan, desatendendo os que lle tocan. E creo que os ciudadanos nos van a entender perfectamente. Hai un acordo claro e máis moi lóxico. O que ten que ver coas infraestructuras, coas grandes obras nun concello, nun colexio, perdón, un centro educativo, corresponde a Xunta de Galicia, e o mantenimento rutinario lle corresponde ao Concello. Claro, se o Concello non fai ese mantenimento rutinario e o que quere é facer ya daño á Xunta, e cando hai unha obra estructural lle pide a Xunta, e a Xunta, polo motivo que sea, non a fai nese momento e colle e a fai el, está facendo política coa educación primaria e secundaria. Este é tan sinxelo como isto, non? A Xunta de Galicia fai obras estructurales e fai centros novos en toda a Galicia, permanentemente, por suposto tamén en Vigo, a cidade onde máis inviste en esas infraestructuras, e o Concello de Vigo, como o resto de concellos, ten que ocuparse dese mantenimento básico. É certo que a veces é difícil discernir, nos pasa nas nosas vivendas, na comunidade de propietarios, o que é estructural ou o que é mantenimento, pero levamos visto moitos exemplos de cousas palmarias que son de mantenimento, e o Concello de Vigo decide non facer, porque é máis fácil decir que a culpa é da Xunta. E cando hai unha infraestructura como é unha cuberta dun patio, a Xunta de Galicia non tuvo problemas en abordalas, sempre cando o Concello de Vigo non quera facer política, insisto con isto, e querer adiantarse tamén neste caso. Alexandra Benega. Bueno, temos un problema nos centros educativos da cidade, maiormente porque casi todos foron construídos hai varias décadas, e as técnicas constructivas e, evidentemente, os criterios de habitabilidade dos anos 70 e 80 non son os de hoxe en día, e a isto hai que sumarlle 16 anos de Partido Popular que non fixo unha aposta estratégica pola renovación deses centros educativos que cada vez están quedando máis obsoletos, non? E eu creo que está incluso intentando crear un sistema educativo en dous niveis, porque vemos por un lado esos anuncios a bombo e plato da nova arquitectura pedagóxica con renders moi bonitos de centros educativos novos, pero a realidade é que prácticamente non se construen centros educativos novos, e que o grosso do que temos é o que xa está construído, e neso a Xunta de Galiza non o atende, non? A principio desta legislatura, dende o BNG, presentamos precisamente unha iniciativa onde recollíamos 23 centros nesta cidade que necesitaban de investimentos urxentes en materias tan importantes como seguridade, accesibilidade, habitabilidade, cuestións casi todas de urxencia, de emerxencia. Non estábamos recollendo tampouco grandes demandas ideais, non, situacións de mínimos, de emerxencia. E un ano despois de que registremos esa iniciativa, o que temos é que casi ninguna desas actuacións se realizou. Entre elas incluíamos xa naquela iniciativa, por exemplo, a situación do Chans Bembrive. O que non poden ser é que vostedes estean dilatando sistemáticamente, mentíndolle á comunidade educativa sobre esas reformas. A semana pasada presentamos precisamente unha iniciativa por parte do BNG para a reforma do Chans Bembrive no Parlamento de Galicia, debateuse, a Consellería na súa comparecencia recoñeceu que era a súa responsabilidade e a súa competencia, por tanto non cabe que vostede veña aquí a decir que as competencias non se saben de quen son, el mesmo dixo é competencia nosa, e o que dixo foi que o proxecto está listo dende o ano pasado, pero que agora igual non dá tempo para facelo este verán porque aínda non se licitou.
por que non se licitou antes? Agora din que non dá tempo a licitalo neste verán. Se vostedes tiñan un proxecto dende hai un ano, por que non o licitaron? Porque vostedes única e exclusivamente lles gusta dar os titulares cando a comunidade educativa se moviliza, cando os alumnos teñen que sair con cascos dicindo que se lles cae o tellado de enriba, din, tranquilos que xa llo facemos. Pero é mentira, porque despois, na realidade, dilatan os prazos, pasa un ano, outro ano, levan 4 anos pedindo que se reforme unha cuberta que está degradada, que ten amianto, que un perigo para os nenos e nenas, e vostedes están xogando incluso coa saúde dos nenos e nenas. Esa é a situación, non, é que esa é a realidade. E vostedes non fan nada por resolver. Es que nos quedan 30 segundos e non máis a cada un. Veña, para pechar. Carlos. El uso político, señor Comesaña, es el que hace usted no velando por la seguridad de los que asisten a un centro escolar. Y quise arrancar diciendo que el alcalde propuso un pacto para el arreglo de todas las instalaciones educativas de esta ciudad, que no fue aceptado por la Xunta de Galicia, porque posiblemente hasta los padres de los niños no se acuerden, pero los abuelos sí. Y lo que es evidente es que los centros educativos de esta ciudad son de hace muchos años. Y aquí garantizo que lo que le corresponde al Concello en cuanto a mantenimiento lo hace. Pero el problema es ciertamente estructural y ahí es donde no se está comprometiendo el gobierno gallego. Julio, Partido Popular. Eu creo que é evidente, ¿no? Que si fora tan claro o Concello asumir o mantenimento e a Xunta asume, como acaba de recoñecer a diputada do Bloque Nacionalista Galego, ese proxecto constructivo, que evidentemente pode ter problemas administrativos a hora de licitalo, ese documento da nova arquitectura pedagóxica recolle diferentes situacións, a Xunta non escapa deses compromisos. O que escapa é o Concello do mantenimento que ten que facer por lei. Claro, un acordo de 50% había que facer as contas a ver se non lle salía moito máis caro a Xunta en este caso que o Concello, non? Por lo tanto, hai que seguir mantendo esas competencias, o mantenimento do Concello e as estructurais da Xunta de Galicia. Alexandra, para pechar. Claro, que o problema é que vostedes prometen e incumpren sistemáticamente. Prometeron que resolvían o verán pasado. Non o fixeron. Prometeron que o resolvían este verán e ahora din que non dá tempo. Que un problema de incapacidade de xestión? Pode ser que a veces Ineficiencia? Son vostedes tan incapaces de xestionar un proxecto? Non o creo. Vostedes declaran de urxencia ese proxecto, sai adiante, o que pasa que vostedes non queren. Iso é un detalle. Nesa comparecencia chamoume moito a atención unha cousa. Dende a Consellería se chegou así con un folio cargado supostamente de investimentos nos centros educativos de Vigo. Pedinlle que me entregase ese documento que sacou así, dixome que sí. Pero así que acabou a comparecencia, saiu correndo sin deixar ese documento. Non se preocupe que eu conseguirei. Pois estaría moi ben, porque demostra, si non, se llaman presupostos de Galicia, aprobados no Parlamento. Marchou da comisión mirando para outro lado, non querendo darme o papel, e voulle decir por qué, porque claro, moitas veces se recollen investimentos que son menores, pero que se evidenciaría seguramente nese informe e que non hai un investimento estrutural nos centros educativos de Vigo para que haxa unha renovación total dos centros. Iso ten que ver visitar os centros educativos de toda a cidade, porque hai problemas en 23 centros de extrema urxencia. E ata aquí o debate. Podíamos seguir e continuar, pero ata aquí chegou. E nada, desexarlles aos tres, darlles as grazas primeiro por estar e logo feliz verán, porque xa non volvemos ata o curso que ven, ata o mes de setembro con eles, porque para a semana hai máis Vigo a debate. Así que, Julio, Alexandra, Carlos, moitísimas grazas aos tres. Gracias a un placer. Bo verán para todos. E a vindeira semana, máis Vigo a debate aquí en Televigo. Adeus.